Pois imos camiño das 2 da tarde, aquí seguimos no termómetro, de seguido vemos por onde vai esa cunquiña de hoxe, pero miren, estamos vendo imaxes en directo, sabiron que a nosa Rocío Padín atopábase aí en Guntín, de feito estábamos a falar antes do pemento de Mougán, e de súpeto, Rocío, atopácheste, non sei, coa raíña das berzas xigantes, iso que é? Todo un campo verde, mirade que verdor, un campo de tesouros, coma case 2,5 metros de berza, pero madre mía, ou a reporteira máis grande ou a berza moi pequena. Manola, vénteme para cá. Hola, bons días. Que? Venme axudar a apañar as berzas? Non me que xa levo aquí o abrazado delas. Menos mal que hai alguén quen axude. Eu sempre, para o campo galego, sempre teño tempo. A ver, contame o segredo de tal berza. 2,5 metros, que chego arriba. Si, o secreto é che a terriña de Mougán. Na terriña de Mougán hai che boas cousas e medran moito. Boas e grandes, Eiro. Esta non quere soltar prenda, compañeiros. A ver, César, ven para cá. Estás a apañar berzas do meu, que? Home, Mira, a mí tamén me Manola gusta. non solta prenda. Eu pregúntolle E por qué? que pasa, porque medra tanto aquí a berza. Xa sei, claro, pois o truco teño chillo eu na raíz, Tate, xa o topei. que hai que botarlles un pouquiño máis de abono, e listo, sí. Un poquinho máis de abono, pero abono de cal. Abono eu botolle abono de galiña de Pero da aquí, galiña da orgánico casa. da galiña de aquí da casa. Xo teño, compañeros. Manola, cantou César como un pajarito, que lle bota abono orgánico da casa, pero ti algo máis lle farás. Si, canto unhas cancións, veño todos os días. E falarlles? Si, E que lle fales. contas? Contolles e cantolles. E pousa, Pousa, e non me toque. Queda aquí, compañeiros, con estas super berzas de Mougán. Xiña, e non me toque naquela cousiña. E pousa. Pois nada, haberá que cantarlle as berzas como fan aí Manolita e César, bueno, que o mesmo che plantan pementos, María, que botan esas berzas. A Manolita dáselle todo, dáselle o pimento, Canta. dáselle as coles. Pero eu xa decía, estas coles, estas berzas teñen cajallas das galiñas, típico, de verdad, porque que senón non é normal que me adren tanto. Sabes o único que non teñen? Caracoles, porque o caracol cando vai comer a Non chega arriba, ve un María. camiño tan largo, dixo, María, no, que va a ser que Digo, no. imagínome a moita xente dende a casa dicindo, pois as miñas aínda son. Ai, sí. Porque non viñeron os dos a Exactamente. competición. Que manden Suele fotos e facemos unha competición das Home, berzas que máis nesto altas. sempre é moito pique, se uno. Claro, pero logo non é práctico, porque como colles a cola ali arriba, a berza? Non, para nós, sobre todo, que somos pequenitos. Cortas desde abaixo a cabeza, pero normalmente vas collendo unhas follas para levarlle e ao día seguinte bota outras, pero se lle que corta a fagas cabeza. cos veciños, que? Eso non está pagado, Exactamente. Menudo descubrimento as terras de Guntín. Imos deixar a Padín por ali todo o día para que nos traian un pouco de cousiñas. O de da casa. Mougán é unha cousa extraordinaria. Sí, o ben que se dan aí os pementos. Microclima, tamén- dicían tamén antes. as berzas. O de cantarlle, non sei, Manel, se iso te resultaba. A ver, di María que no abono de galiña se confía. Sí, aí sí, o de cantar, vai ser que no. Eu creo que, bueno, que dices que se lle pon música ás plantas na casa al interior, pero eso é exterior. Depende como cantes Eso tamén. son plantas de exterior. Igual che morren Un se biquiño cantas aí mal. moi grande para Manola e para César, maravillosa. Que nos acompañaron toda a mañá. Sí, é Imos verdade. aló. Veña, imos A ver se o noso gañador ou gañadora tamén ten abono de galiña para a súa terra e saen unhas berzas de 2